efectivamente esta crise ten responsáveis e tamén, obviamente, ten alternativas. E ten responsáveis e os seus responsáveis directos son o bipartidismo. O bipartidismo, a día de hoxe, é nefasto para os intereses da xente nova. E non queremos máis políticas de dereita. A xente nova do noso país non é quen de soportar máis decisións erradas. Precisamos un cambio de rumbo. E precisamente o bipartidismo do que se alimenta é de que moita xente nova pense na abstención ou en non implicarse nas vindeiras eleccións xerais como unha alternativa. E iso non é unha saída. O bipartidismo aliméntase da abstención, aliméntase das vías mortas que non supoñen un cambio real no sistema. E precisamente por iso temos que ofrecerlle unha alternativa. E a alternativa en Galiza, o voto útil en Galiza é o voto ao Bloque Nacionalista Galego, porque representamos a verdadeira alternativa nestas eleccións, as políticas que se están a implantar no noso país e tamén a nivel de Estado. E a última, e porque imos tamén un pelín a contrarreloxo, é vinculada a esta campaña electoral. De hoxe ata o 20 de novembro temos aínda moito traballo por facer. Xa temos traballo adiantado, de feito, temos este encontro xuvenil, temos un aval dun traballo moi ben realizado nas Cortes Xerais, tanto no Congreso como no Senado, temos aprobado o noso programa de campaña que hoxe imos a debullar coas intervencións que me precederán, e temos tamén unhas candidaturas, uns candidatos e candidatas novos que participan nas nosas listas electorais, cuestión que non poden decir outras forzas políticas. Nós cremos de verdade na participación da xente nova como activa, como protagonista, para ser a impulsora do cambio que ten que vir a partir do próximo 20 de novembro. E temos a nosa mostra nas listas electorais que presenta o Bloque Nacionalista Galego para estas eleccións. Pero, aínda así, temos outra ferramenta, eu creo que máis imprescindível e máis útil se cabe para afrontarnos esta campaña electoral. O noso mellor activo nesta campaña electoral sodes todas e todos vós. Sodes as persoas, os mozos e mozas comprometidos, os mozos e mozas que vos mollades, os mozos e mozas que decidistes dar o paso para facer campaña polo Bloque Nacionalista Galego, e sobre todo para procurar que haxa un cambio real. Precisamos que todas e todos traballedes intensamente nesta campaña electoral. Precisamos que as vosas amigas e amigos saiban que apoiades o Bloque Nacionalista Galego. Precisamos que lle deades información, que aclaredes as súas dúbidas se é que as teñen, que vexan noticias nos medios de comunicación e ao non ver a posición do Bloque Nacionalista Galego que lle transmitades. Precisamos que vos metades en campaña, que deades o do de peito e que faledes con todos os vosos colegas, con todas as vosas amizades, e que esteades realmente implicados polo Bloque Nacionalista Galego e por Galiza. Isto é o que vale a pena, isto é unha das cuestións que vos queremos transmitir para esta campaña electoral, e crédeme, vale a pena loitar por unha Galiza máis xusta, vale a pena loitar por Galiza para conseguir votos tamén por Galiza o próximo 20 de novembro. Eu casi o deixo.